Había unha veciña, as antiguas formas eran dela, fixo máis un par de anos para que eu vira como as fixera, e xa o terceiro ano dixo, mira, hai que esas formas, agora xa sabes como facelo, agora encárgate ti, que xa... E desde aquelas, pois, levo 13 anos seguidos facendo o seu, como ela me enseñou. A locura era o que non quería que houbera carnaval. Denunciou-nos, e despois veio a Guardia Civil e pillou-nos vestidos, cos traxes típicos que había. E houve que pagar unha multa grande. A mí botaron 1.500 pesetas, e aos outros é 200. En 20 días había que depositar os cartos, porque senón 3 meses de cárcel, A miña suerte foi que miña mãe era das direitas, que senón a min daquelas chimpan. Que se xuntaban as campanillas e despois poñíanse cando era o domingo. Se o cuadro ia tomar un vaso de viño alá a Nogueiro, o Cortemilo, alá a Fernández, e de paso iba coas campanillas, divertindo a xente. Iba, por exemplo, 2 maragatos, chamábamos nós, que iban vestidos con unha roupa bella, e levaban unha piel, e iban de bodega en bodega a xuntar o viño para beber despois á tarde no campo da festa. Os oficios eran os que valían. Xente ríase que se partía, non entendes? De 8 en 8 días, de domingo a domingo, a noite o lunes, todos salían a un sitio, a unha casa que había, e ali ensaiaban todo o mundo. Ti tens que traer un can, ou tens que traer un burro, ou tens que traer unha cabra, e ibas pedir calquera cousa, e nadie te negaba, Aunque fora unha cousa boa, dabanche. A aldea vexo capa caída, de nada. Hai 22 persoas en toda a parroquia, nada máis. E eso morre todo. A maioría das casas que están cerradas, durante a época do entroido, volve a xente, elas. Así falando con un veciño que xa non vive, pois explicoume como era o Pucho fai anos. O seu abuelo contándolle historias habíalle dito que o volante era blanco. E o Pucho estaba feito con follas de berza seca e ca rama do millo rizada. Teño a ilusión de facelo algún día, de un ano chegar a facelo sacar o que había antes, fai 200 anos, e este. É unha cousa que levas na sangue, de xeración en xeración. Realmente só valoramos o que nos importa os que estamos dentro. Os que xeración tras xeración che pasa de pais a fillos, impresionante. Había moitísima xente, entonces vivía seiquía, entonces sobraba xente para todo. E ainda mesmo para tocar as campanillas había bofetadas, porque había 202 campanillas e había ao mellor 40 mozos para poñelas. Que por desgracia vellos quedan poucos, pero hai moita xente nova que sí que quere seguir ca tradición, entonces que menos que mantela para que esa xente nova poda seguir con esa tradición e non nos morra polo camiño. Tempos daqueles, e decimos agora que nos pudera fazer agora.